A Pobra do Caramiñal puxo fin á súa participación na ruta gastronómica Máis que Tapas, a iniciativa da Mancomunidade Barbanzarousa que encheu de sabor e ambiente os 9 locais hostaleiros adheridos no municipio. O arranque oficial tivo lugar o venres pola noite no local London, gañador do primeiro premio o ano pasado. Alí, o alcalde José Carlos Vidal e a concelleira de Cultura Patricia Lojo e a creadora de contidos Alba Fernández deron o pistoletazo de saída a unha edición que, segundo destacaron, foi collendo forza grazas ao esforzo dos cociñeiros e á boa acollida do público. Pois vamos a poder comprobar toda a riqueza gastronómica que tamén hai no noso pobo, non? Vamos a poder degustar unhas maravillosas tapas, en concreto van a ser 9 porque son 9 os locales que van a participar nesta edición de Máis que Tapas. Este tipo de estas edicións que normalmente sempre as promove a Mancomunidade están apoiadas neste caso por 9 locais daqui do concello. Esta é a vez, de feito, que máis locales apoian esta edición e, creo que vamos a ter a oportunidade de coñecer unhas tapas magníficas. Nesta 11ª edición destacaron propostas como pan bao con mousse de pataca e langostino, que sorprendeu aos primeiros participantes. A pesar dos fortes chuvascos, moitos veciños saíron a catar as tapas. En algúns locais, incluso, foi difícil atopar mesa. Que é unha excusa perfecta para baixar todos cos amigos, tomar uns viños, unhas tapas e disfrutar, dar unha volta polo pobo e enriquecerse gastronómicamente. As tapas, cun prezo único de 2,50 €, puideron degustarse ata o mediodía do domingo nos locais O Galeón, La Calle, O Xanxo, o Hotel Cabío, Mas Batea, O Facho, Curotiña, London e Os Cuñados. Cada consumición permitía votar mediante un código QR e optar a premios como viño da XP Barbanceiria, ceas ou lotes de conservas. O Máis que Tapas segue agora o seu percorrido pola comarca. Ribeira tomará o revelo esta fin de semana e Boiro pechará o mes con novas propostas gastronómicas.